La pujante industria alemana, sobre todo a industria de electrodomésticos e de coches, necesita que o sur de Europa compre máis. E isto é un factor que non é estritamente monetario, pero tamén eu creo que é un factor que pode recompoñer a cuestión no medio, no, tamén no medio prazo. Por tanto, eu creo que a cuestión o euro non ten que ser un objetivo estratégico sair, pero a mí non me asusta, a mí non me asustaría nada chegado un momento, que pasa que claro que aí estamos no tema da doble periferia, non? E Galicia non ten desgraciadamente os instrumentos.